A solución o 20 de novembro non pasa por cambiar o mal que representa a política do Partido Socialista durante estes 4 anos polo peor que representa o Partido Popular. E aquí en Galiza sabemos ben o que representa o Partido Popular. Desde que o Partido Popular goberna na Xunta de Galiza, todos os indicadores económicos e sociais empeoraron. Temos máis paro en Galiza, temos menos dinamismo económico e temos máis galegos e galegas que cada día entran en exclusión social. Ese é o capital que ofrece o Partido Popular, esa é a alternativa do Partido Popular, que ademais eles o recoñecen abertamente. O señor Núñez Feijóo, día sí e día non, dice que el PP hará en España lo que estamos haciendo en Galicia. Dicen eles, non o decimos nós, pois en Galiza temos a gran sorte de xa saber a política que practica o Partido Popular e, polo tanto, non caer na tentación de apoiala o 20 de novembro. E para frenar o Partido Popular, a alternativa útil o 20 de novembro non pasa por un PSOE absolutamente en descomposición, en desbandada, máis preocupados de ver, como é o caso da provincia de Ourense, como se instalan nesas listas electorais a ver se se enganchan a un posto no Congreso ou no Senado. A alternativa pasa por forzas políticas como o BNG, que aprobaron as súas candidaturas por un amplísimo consenso, que aprobaron o seu programa electoral por un amplísimo consenso e que levamos semanas xa transmitindo esta alternativa ao conxunto dos cidadáns. Pero, amigos e amigas, a alternativa do BNG tamén é a máis útil para defender o noso territorio, para defender os dereitos e os intereses do noso territorio, de Galiza, de Ourense e, por suposto, tamén de Valdeorras. Eu podo vos decir que unha representación do BNG en Madrid forte non vai a tolerar discriminacións con Galiza, non vai a tolerar que nos vendan que estamos nun momento de dificultades, de crise, e, por tanto, que é necesario levar a cabo recortes, que é necesario levar a cabo aplazamentos de infraestructuras absolutamente fundamentais para o desenrolo económico, social e demográfico de Galiza. Só en Ourense están pendentes de executar nada máis e nada menos que 2.500 millóns de euros en grandes infraestructuras que nos son moi necesarias para o noso desenrolo. Entre elas, a A76 entre Ourense e Ponferrada, que dunha vez por todas teria que darlle solución ao illamento desta comarca e que está lastrando o desenrolo económico e social da comarca de Valdeorras, a pesar de ser unha das comarcas con máis potencial económico non só da provincia de Ourense, sino de toda Galiza. Pois un BNG forte impedirá eses recortes, impedirá eses aplazamentos destas infraestructuras.